Nace o 16 de febreiro, Lois Pereiro, en Monforte de Lemos, Lugo. Marcha a Madrid para estudar Socioloxía. Volta a final de ano a Monforte. Traballa na cristalería familiar, colocando brillos polas obras. Regresa a Madrid a estudiar inglés, francés e alemán na Escola Oficial de Idiomas. Participa na revista galega Loia. Enfermou por tomar aceite de colza. Gaña o premio de poesía da agrupación O Facho da Coruña. Participa no libro colectivo de amor e desamor 1. Comeza a súa colaboración en La Naval coa publicación dun texto dedicado ao polígono coruñés de Elviña, o frío edificado. Participa no segundo libro colectivo de amor e desamor 2. Participa na Universidade Internacional Menéndez Pelayo de Santander, no desembarco das forzas atroces do noroeste. Aparece a súa poesía na antoloxía Despois de la Modernidade. Emítese na Televisión de Galicia o 25 de xullo o programa Que Galicia, cun guión da súa autoría. Publica o seu primeiro libro en solitario, Poemas 1981-1991. Sufre unha forte recaída no seu estado de saúde. Publica o seu segundo libro Poesía Última de Amor e Enfermidade, 1992-1995. Dá no mes de xaneiro o seu último recital poético. Falece o 24 de maio na cidade da Coruña. Edítase Poemas para unha Loia, o seu libro póstumo no que se recollen as súas poesías publicadas na revista Loia e o texto en prosa, modesta proposición para renunciar a facer xirar a roda hidráulica dunha cíclica historia universal. A Real Academia Galega adícalle o Día das Letras.